Os datos do Ministerio de Sanidade confirman unha repunta de falecidos e contaxios en España. Os mortos diarios volven a aumentar con respecto a onte. Nas últimas 24 horas morreron 440 persoas. Dende o inicio da crise, faleceron máis de 22.000 persoas. Tamén aumentaron os contaxios con respecto a onte, en total máis de 213.000, e a cifra de curados achégase aos 90.000. En Galicia baixa a cifra de novos contaxios. En total, 6.637 activos. Son 103 máis ca onte. Ademais, descenden os contaxios nas áreas sanitarias de Vigo e Santiago e mantéñense igual na de Ourense. O número de pacientes hospitalizados e ingresados en coidados intensivos segue á baixa. Os falecidos son 495. Nos hospitais morreron 379 persoas, nas residencias de maiores 116. Os pacientes curados xa son máis de 1.600. Dende onte recibiron a alta 51 pacientes máis. E, desde logo, se houbera previsión, non teríamos focos de contagio tan importantes como os que temos nas residencias de maiores. E estas son as cuestións ás que vostede nos debería de dar resposta, debería de decirnos que van facer, porque sigue habendo problemas sanitarios, señor conselleiro, nas residencias de maiores. Tempo habrá de falar da irresponsabilidade de ter privatizado unha boa parte dese sistema de residencias. Estamos vendo que ese modelo de concentrar nunhas residencias en dúas residencias o coronavirus quizáis non foi a mellor aposta, e a opción pola que debería de decantarse neste momento a Xunta é a de trasladar aos centros hospitalarios a todas as persoas maiores usuarias dunha residencia que se vexan afectada polo coronavirus, porque non hai nada que o impida e, desde logo, está claro que van a ter un mellor trato nun hospital que nunha residencia á hora de poder enfrentar a súa situación.